Pasamos ao seguinte punto, punto número 12, que é aprobar inicialmente a ordenanza reguladora das axudas de recuperación en situación de emerxencia social. Alén. Sí. Traemos hoxe para aprobar inicialmente a ordenanza reguladora das axudas de recuperación de situación de emergencia social que ven dado polo tempo transcurrido dende as bases que están aprobadas en vigor actualmente, que é de 2005, e pola necesidade de adaptalo a novas normativas en materia de servicios sociais, e tamén as circunstancias sociais e económicas e actuais que facían necesario un novo modelo máis adaptado ás necesidades do Concello. A emergencia social é unha prestación municipal entendida como unha prestación económica de carácter extraordinario e puntual, que está destinada a atender situacións de urxencia sobrevidas que afectan a persoas ou unidades de convivencia cuyos recursos económicos son insuficientes para facer frente a gastos específicos de carácter ordinario ou extraordinario. Está feito con o fin de previr e evitar ou paliar situacións de marginación social. Decir que esta ordenanza que traemos hoxe a pleno, seguindo todos os trámites, fixose un trámite de consulta pública previamente, consta unha proposta por parte da Coordinadora de Servicios Sociais de ordenanza que foi informada favorablemente por intervención e por secretaría. Realizáronse dúas comisións informativas nas cuales os grupos Xuntos polas Pontes e BNG fixeron engádegas, enmendas, aportacións que nunha gran parte foron aceptadas en base aos criterios técnicos da técnica ali presente que lles explicou, co cual é de agradecer que as aportacións que este documento que hoxe traemos aquí a aprobación plenaria que conte neste caso con un consenso dos grupos aquí presentes, porque en base á proposta inicial presentada por nós e as aportacións, repito, tanto de BNG como de Xuntos polas Pontes, traemos un documento necesario. Documento que parte, como digo, da valoración das técnicas de servicios sociais en base a cuáles eran as situacións actuais e as necesidades dos veciños e veciñas das Pontes que fan uso desta ordenanza reguladora. Resumindo, decir que esta ordenanza reguladora as persoas beneficiarias poden ser persoas individuais ou unidades familiares de convivencia empadronadas no Concello das Pontes con unha antigüedade de 6 meses no padrón municipal e cuyos ingresos económicos non superen o 100% do IPREN. Hai distintas tipologías de axudas, como cobertura de necesidades básicas, como poden ser alimentos, produtos básicos de higiene, gastos médicos sanitarios, farmacéuticos, axuda oftalmológica, bucodental, axudas técnicas para persoas en situación de dependencia ou con discapacidade valorada. Hai tamén axudas para o uso e mantemento da vivenda habitual, xa sea para alugueiro ou hipoteca da vivenda, fianza, gastos de mantemento da vivenda, axudas para a habitabilidade e a pobreza enerxética, que asumen gastos de electricidade, luz, auga, tamén incluso o aloxamento urxente derivado dunha causa allea á vontade da persoa destinataria. Tamén hai axudas para o desenvolvemento de actividades de inserción sociolaboral e educativo, hai axudas para a atención a menores, para que acudan a actividades extraescolares ou de conciliación da vida familiar e laboral. Hai tamén axudas para o aloxamento en residencia de maiores, hai axudas para os gastos de transporte e outros gastos excepcionais. Basicamente, entendemos que esta ordenanza cumpre coas novas necesidades plantexadas no Concello das Pontes e no ámbito da emergencia social, co cual reitero unha vez máis o agradecemento polas aportacións feitas polos outros grupos aquí presentes e propoño ao Pleno do Concello aprobar inicialmente a ordenanza reguladora das axudas para a recuperación en situacións de emergencia social, o que conleva que hai un plazo de información pública e, en caso de que non haxa recuperación nese plazo, entrarse definitivamente aprobadas e non haberá que resolver as alegacións pertinentes. Intervencións? María. Sí. Evidentemente, imos votar a favor da ordenanza, que creemos que era moi necesaria.
Como así dixemos, tamén dende o noso grupo municipal, en todas as vías de participación que foron postas a nosa disposición, creemos que é unha ordenanza moi positiva, pero que se queda un pouco curta, porque o que solicitábamos e o que solicitamos sempre foi, ademais desta axuda de emerxencia social, que, como ben dice, para un momento, unha prestación non periódica para un gasto específico, extraordinario, nun momento puntual, para previr situacións de emerxencia social, situacións de marxinación, nós o que creamos tamén a maiores necesario era regular unha renda social municipal, unha prestación que consiste nunha axuda pública periódica que garantice os recursos económicos para a subsistencia das familias durante un período de tempo no que así o precisen. Neste sentido, instamos a que pensedes na posibilidade de ampliar esta ordenanza neste sentido para unha renda social municipal, e tampouco se recolleu outra demanda que facíamos, que era unha necesidade que vemos, que é a solución, dar unha solución habitacional para os transeúntes, para un albergue para vagabundos que poidan pasar polo noso concello e que teñan un sitio para, polo menos, pasar a noite unha comida. Ben, xa foi contestado isto en comisión. Era dentro dese período de exposición pública houve previo a traelo e a facer a proposta de ordenanza por vosa parte, por parte de Xuntos polos Pontes. É certo que fixestes un par de delegacións que contemplaban esos dous aspectos que acabas de comentar, que era a inclusión dunha renda básica dentro da ordenanza propia de emergencia social, máis o albergue de transeúntes. Foiche contestado por parte das técnicas que entendíamos que o da renta básica non tiña cabida propia dentro desta ordenanza de emergencia social aquí no Concello das Pontes, que sería unha cousa que sí que se podería mirar de cara a facer esa nova ordenanza que contemplara ese aspecto. E con respecto ao albergue de transeúntes, pois, lógicamente, eu creo que require dun estudio previo para comprobar a viabilidade do proxecto. E, en calquera caso, repito, calquera destes dous aspectos non poden ir ou ter sentidos en conta nesta ordenanza que hoxe traemos a pleno. Sí, Menega. Sí, ben, nos, efectivamente, como decía o concelleiro, realizaronse dúas comisións nas que os grupos políticos podemos realizar aportacións, e a ordenanza, ademais, foi, tivos en conta as nosas aportacións, algo que vimos dicindo dende hai xa tempo, a nosa vontade e o noso interese en participar en todas as ordenanzas, en todas as cosas que querades sacar adiante. Nos, por exemplo, na primeira ordenanza que presentabades na primeira comisión, facíamos unha serie, efectivamente, de enmendas e unha serie de propostas, como era a reducción de prazos na xestión de expedientes, que recolleuse na ordenanza que traedes hoxe a pleno. Tamén propuñamos a subida dos vales de comida que na contilla dos vales de comida. Nos facíamos unha proposta dun incremento dun 25% a respecto da primeira ordenanza que presentábades. Ao final a subida quedou nun 12,5%. Pero, en xeral, en liñas xerais, parecenos que era unha necesidade importante que xa debía terse traído pleno hai tempo, e valoramos de maneira positiva a inclusión destos puntos. Sí que é certo que falouse na comisión, nos facíamos a proposta sobre o tema da tarxeta monedeiro. Se nos dixo que, como había un pouco de premura co tema de aprobar esta ordenanza, que se ia falar con tesorería, e ver cal era a posibilidade de facer estas aportacións económicas a través de tarxetas monedeiros. Nos xa vos dixeramos que creíamos que era un modo tamén de dignificar as persoas que se atopan nesta situación de emerxencia social, e que, ademais, deste modo tamén poderían facer a compra diaria, non só na grande superficie que tedes ahora mesmo, pois, non se chamar o convenio, e poderían facelo en todos os comercios da nosa vila, co cal tamén repercutiría no pequeno comercio.
Sí que falamos, e comentaba antes María, o tema de renda base, que tal, nos unha das propostas que facíamos era a creación dunha comisión de evaluación ou de seguimento, non, do tema de emerxencia social, de expedientes, bueno, un pouco tamén collerlle o pulso a cal era a situación, non, das persoas que necesitaban deste tipo de axudas na nosa vila. En principio, o que comentaxedes foi que había vontade de facer ou de organizar de algún modo unha mesa de emerxencia social onde nos dicíamos que tiñan que estar representados todos os grupos políticos, os técnicos de servicios sociais e tamén todas as organizacións e asociacións que están traballando na emerxencia social e na inclusión social na nosa vila. Entón, eso foi unha proposta que fixemos nós. Vos dixeches que tiñades vontade, esperamos que daqui a pouco tempo se nos chame para convocar esta mesa ou ver como se artella. Sí, reiterome no dito na comisión, digo aquí públicamente tamén no pleno. Efectivamente, hai aspectos que non foron contemplados dada a premura de que queremos que esta ordenanza se adapte aos tempos actuais e que entre en vigor canto antes, pero é certo que a proposta, por exemplo, que dixeche da tarxeta monedero, polas circunstancias que lo conleva co actual sistema do vale de alimentos, pois é un tema que se tratou co tesoreiro, que hai que tratar coas entidades bancarias que traballa o Concello e que está se traballando nese sentido para poder leválo a cabo, non? Igual que abrir a posibilidad aos veciños beneficiarios destas axudas de emergencia social a que poidan esas axudas, en este caso estamos falando dos vales de alimentos, realizalas en calquera establecimiento do Concello das Pontes, non? Faltame... sí, o de crear a mesa, por suposto, sí, foi un compromiso adquirido, crearase esa mesa para seguimiento xa, non sei se de servicios sociais ou de emergencia social, pero en calquera caso unha mesa de servicios sociais. Despois, con respecto ao primeiro comentario que habías feito, que era sobre as cantidades nos valoramentos, lógicamente, fixarase ou traíase unha proposta basada na experiencia das técnicas de servicios sociais, que neste caso hai que decir que todo está basado en criterios técnicos, é dicir, non hai unha vontade política aquí en ningún sentido nesta ordenanza, e que en base ás suxerencias aportadas por os dous grupos e ao seu Consello Técnico, chegamos a ese acordo, é dicir, non era nin o que había proposta inicial, nin era tampouco, e vexamos a evolución, non? Nesa mesa que se creará podemos estudiar se son idóneas ou non. Creemos que sí, con respecto a que está vigente hoxe en día, aumentase considerablemente, co cual creo que vai ser a aprobación inicial desta ordenanza é moi positivo. Ben, procedemos entonces a votación. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos, punto número 13, non hai ninguna moción presentada. Pasamos logo ao punto número 14, acabada a parte dispositiva, que é o apartado de rogos e preguntas. Ten o grupo Xuntos por Pontes a palabra. Sí, temos unha serie de preguntas. Vimos xa dende vai varios plenos aprobando modificación das normas subsidiarias pleno tras pleno. Entón, queremos preguntar para cando estará listo o Pexón. Hombre, o desexo de todos e deste equipo de gobierno é que estuvera canto antes, evidentemente. Todos sabemos que os traballos de normativa urbanística son moi complexos, extraordinariamente complexos, non hai máis que ver o número de modificacións puntuais que temos en marcha e o tempo que nos está levando leválas a bo término. Me imagino que nas próximas semanas podemos aprobar xa provisionalmente 3 das que temos en marcha. Evidentemente o plan xeral é muchísimo máis complexo, son outros tempos, e o noso desexo sería que se aprobase canto antes ou que estuvera xa polo menos para un traballo previo para poder poñelo á exposición pública. Evidentemente o equipo redactor non só está traballando con o Concello das Pontes, sino traballa con outros concellos de Galicia e teñen que coordinar traballos. Non che podo dar unha data porque me equivocaría seguro.
co cal a vontade do equipo de goberno é sacar canto antes adiante o Plan Xeral de Ordenación Municipal, porque sabemos que é algo básico e vital para este Concello, por lo tanto, nosotros seguiremos traballando nel. Pero non che podo dar datas porque non as teño e seguro me equivocaría se me voto a adivinar. Sí, en canto ao circuito de Cars, é unha pena que non este Juan Carlos. O día 9 de abril presentamos por rexistro unha solicitude para obter información sobre as licencias e sobre a apertura do circuito e non recibimos contestación aínda. Podedes informarnos de como está esa situación ou ides darnos acceso en algún momento? Pois non sei, non che podo contestar, é dicir, non sei que información pedíchedes e non eso, pero bueno, en calquer caso o miramos e se vos pasa a información solicitada. Vale. É que hai, dende logo, que dende o respeto a todas as actividades que se fan no Concello, especialmente as deportivas, pero hai que compaxinar os intereses de toda a veciñanza. O circuito de Cars, para as persoas que vivimos pola zona, non é, bueno, estou personalizando en mí, pero non é algo propio meu, senón de todos os veciños e veciñas das inmediacións do circuito, fai un ruído estremecedor cando se fan as competicións. Queríamos precisamente ter este tipo de información, se tedes os permisos, se tedes todas as medidas de seguridade pertinentes, porque as medidas de seguridade non son só pois unhos gardarraíz ou o que seña, senón tamén garantizar a convivencia entre as actividades deportivas e os veciños da zona. E aí iría incluída tamén unhas bandas de protección sonora, por exemplo. E non sei se tedes todos estes requisitos cumpridos ou se tedes previstos cumprir nos próximos días. Sí que che podo dicir, a ver, non me consta en este momento ningunha queixa ao respecto da que ti estás a facer mención, non? Pero sí é certo que, obviamente, cando hai algún tipo de exhibición ou, bueno, algún tipo de actividade no circuito, lóxicamente son coches ou motores e fan ruido, obviamente. Supoño que unhas veces máis, dependendo do número, non o sei, non. Pero sí é certo dicirche, para a tranquilidade logo desta preocupación que manifestas, que está en estudio o tema do sonido para instalar, en todo caso, as medidas que sexan necesarias, barreras de sonido e demais. Non che podo dicir agora mesmo en que estado está, me consta, eso sí, que se está a levar a cabo ou está encargado, pero, bueno, che dou máis información en canto teña, pero que agora mesmo non xa podo contestar. Bueno, pois agradecemos que non a facilitedes a máxima brevidade. En canto á rotonda do Brixeo, que hai ali, tamén seguindo pola zona, hai moitas queixas porque, basicamente, está mal sinalizada e, sobre todo, na baixada do Brixeo, bótanse de menos unha maior sinalización e tamén unhas bandas na estrada que advirtan da rotonda, porque moita xente non se dá de conta aínda de que está ali. É perigoso, sobre todo nas noites, a xente pasa a unha velocidade elevada e calquera día pode ser que se produza un accidente. Tamén na saída que ven do campo de rugby e dos institutos, na entrada esa da rotonda, hai unha visibilidade moi escasa, o que tamén provoca un incremento da inseguridade, sobre todo para os vehículos, porque non se ten unha visibilidade boa dos coches que baixan do Brixeo ata que estás precisamente onde estaba a sinal de stop inicial. Entón, a ver se podedes, a nosa suxerencia é se podedes sinalizar ben, poñer as bandas na estrada e facer un estudio sobre a visibilidade. Hai límites de velocidade que se ven claramente, verticales.
En cuanto ás bandas, pois hai diferentes opinións no Brixeu. Uns queren as bandas e outros as queren. Xa se falou con eles, No, isto... Pero ten límites de velocidade verticales en todas as direccións posibles que chegues á autovía. Unhas bandas como as que hai aquí na rotonda esta de aquí, que fixestes agora tamén nova, da piscina, que son simplemente de advertencia. Si ese é o problema, soluciones se fan. Estudiarémoslo e o tomamos como unha proposta. En calquer caso, efectivamente, como moi ben di Toñín, hai a señalización vertical, non? Que xa che está limitando a velocidade, polo tanto, eso. Pero sí que pode haber algún tipo de peligro en un momento determinado. Se non é unha seguridade, eso, pois, o estudiaremos, e se é necesario poñer esas bandas, pois se poñerán. Alguna pregunta máis? Sí. Acaba de chegar agora un veciño e dounos esta documentación pedindo pois, que poida participar no pleno municipal. Segundo o regulamento orgánico que regula o pleno, o artigo 80 di que rematadas as sesións ordinarias do pleno, o alcalde poderá establecer unha rolda de rogos e preguntas co público asistente sobre temas concretos de interese municipal. María, antes de que sigas, decirche que efectivamente hai unha petición por parte dun veciño en concreto ao que xa se lle contestou e xa se lle notificou a resposta. Entonces, xa se lle trasladou por parte da Secretaría deste Concello, que a que ten o coñecemento exacto do regulamento que regula tanto este pleno como os plenos municipais, emitiu un informe para contestarlle a esa persona e xa foi resolta a súa petición. Bueno, esa pregunta é que cauces ten a veciñanza, entón, para poder dirixirse a vos, además do Facebook. A veciñanza de As Pontes ten moitísimas calles para dirixirse ao Concello, aparte, lóxicamente, da visita presencial en calquer momento, que necesite no Concello, pois ten moitísimos medios. Como ben sabes, hai unha aplicación, Liña Verde, que está funcionando, teño que decir que a mesa está funcionando moi ben, e a través, como pode ser, a comunicación ciudadana de calquer persoa, a través do rexistro. Creo que esta persoa en concreto a que fa referencia fixo esa comunicación co Concello, a fixo, lóxicamente, a través de rexistro, como debe de facelo, e repito, xa foi contestado, o sea, non é unha falta de comunicación, ten todas as canles habilitadas que precisa para a comunicación co Concello, e a fixo, facendo unha solicitude a que foi xa respostada, xa se lle comunicou a resposta, o sea, que a comunicación, obviamente, existe. Algúna pregunta máis? Sí, no, de acordo que de todas estas vías, pero tamén existe no propio regulamento este apartado, este artigo en concreto, que di que a xente pode vir ao pleno a facer rogos e preguntas. Claro que tamén se poden presentar por rexistro todo o que se queira, pero moita xente prefire vir ao pleno para que todos os grupos poidan escoitar as súas preguntas e facer unha pregunta en xeral e que todos se poidamos respostar, facela máis pública e máis visible. Entón, en vista de que non se vai aplicar este artigo, pois xa miraremos de adoptar outras medidas. Bueno, María, adoptade as medidas que consideredes oportuno, estades na vosa liberdade, en este caso. En calquer caso, sobre o tema concreto que manifestas, decir que a explicación e a interpretación e a posta de manifesto do que se recolle no regulamento municipal a fixo a persoa que debe facelo, que en este caso é a secretaria municipal do Concello das Pontes. Fai referencia a un caso concreto ante unha solicitude de intervención para unhas manifestacións públicas, non públicas, senón no pleno, desa persoa en concreto, e repito, xa lle foi respondido, e en calquer caso non se coartou a liberdade de comunicación nin as canles de comunicación para con este Concello. Esa persoa se comunicou co Concello e se lle respostou
dende o Concello. Respecto, efectivamente, os plenos son públicos e son públicos, pode vir a visitalos ou a estar presente nos plenos todas as persoas que así o desexen, pero, lóxicamente, o desarrollo dos plenos ten un regulamento e unha regulación ao respecto. E, en este caso concreto, sobre esta petición en concreto, pois, xa se lle comunicou a resposta á persoa interesada que fixo a pregunta. Algúnha pregunta máis? Sí, bo día. Eu quería preguntar sobre o convenio, cal é o seu grado sobre o convenio con Endesa, o histórico convenio de 75 millóns de euros, cal é o seu grado de execución actualmente, cales propiedades pasaron ao Concello, como está a situación dese convenio a día de hoxe? Pois o convenio está en proceso de levar a seus últimos términos. Xa houve unha transferencia importante de terreos, pero é certo que ainda faltan algúns, porque, en fin, hai informes contradictorios sobre que terreos se poden ceder ao Concello e cales non, sobre a nova lei do solo e a facilidade ou non para segregar terrenos rústicos ordinarios. Quero dicir que non é unha aplicación inmediata. Entón, bueno, as transferencias de terreos teñen a súa complexidade. Hai que desenvolver tamén instrumentos urbanísticos, hai que facer un plan de dotacións e servicios, un plan especial, un plan parcial, que estamos tratando de ultimar tamén para que se materialice e poida axudar a levar o convenio aos últimos extremos, e nesos estamos. Se queredes información polo miúdo, non teño inconveniente en convocar unha comisión ad hoc e vedes a documentación toda e vedes que é o que está transferido e o que non. Se necesitades máis profundidade, senón tamén vos contesto aquí hasta onde me dé a memoria. Máis concretamente tamén a situación do poboado das Veigas, se ten pensado comezar esa obra, ou en que orden de prioridade está o poboado das Veigas dentro dese convenio? Pois o poboado das Veigas ahora está en orden de prioridades da Xunta de Galicia. Sabes que nosotros aprobamos aquí inicialmente a modificación puntual que permitirá desbloquear a situación do poboado das Veigas e que os veciños poidan ter outras condicións, poder acceder ás súas pretensións. Aprobamos inicialmente un período de delegacións, unha serie de delegacións que están en maus do equipo redactor para que lles dé contestación. Sabes que temos que traelas especificamente e expresamente cada unha delas a este salón de plenos e motivar a súa resposta afirmativa ou negativa a elas. Non foron un gran número, non sei agora exactamente, pero non foron moitas. Pero sabes tamén que hai que pedir unha serie de informes sectoriales á Administración Autonómica. Con a nova lei do solo, en vez de pedir informes a todos os organismos autonómicos, se pide un só informe e a propia Xunta é quen recaba os informes dentro do seu ámbito. Se non recordo mal, haberá 3 semanas nos chegou a comunicación do acuse de recibo por parte da Xunta, onde se nos di que desde ese acuse de recibo teñen 2 meses para emitir esa serie de informes. Si pasados esos 2 meses non os remiten ou non os remiten todos, podremos tirar para diante. Entón, calculo eu que mediados do mes que ven, non sei exactamente a data de que chegou esa notificación da Xunta, que é a que nos marca o tempo para poder vir aquí a este salón de plenos e facer a aprobación provisional. E despois de feita esa aprobación provisional, quedaría mandar toda a documentación á Xunta e faría definitiva. Evidentemente, se conseguimos facer a aprobación provisional en xuño, pongamos xullo e agosto, que non se mova moito papel, setembro se empeza a mover, en outubro debería estar esa aprobación definitiva e, polo tanto, nese momento, a propia propietaria dos terreos poderá registrar o proxecto de urbanización, que tamén requerirá da súa exposición pública de 20 días, os seus informes do arquitecto municipal e da secretaria, pero, bueno, se vai todo como ten que ir, e me consta que a propia Endesa está traballando paralelamente no proxecto de urbanización e na contratación da obra, pois finales deste ano deberían estar as obras en marcha.
Sobre outro tema tamén urbanístico, sobre a cooperativa do Canal 4, que aquí, bueno, saiu unha noticia na prensa que estaba desbloqueado o tema, supoño que tamén necesitará dese tipo de documentación da Xunta e tal, que tamén como vai ese tema, porque tamén é outro dos temas que se dixo aquí neste pleno que era importante para a economía do Concello, que esa cooperativa xa leva moitos anos e hai xente que ten ali os seus cartos, e creo que é interesante que se faga, pero está todo demasiado parado, non sei se sabedes algo sobre ese tema. Sí, como non vamos a saber, deberíamos saber. Está tamén, como falaba antes coa tua compañera María, calquer tramitación ou calquer procedimento urbanístico pois é dos máis complexos que pode haber, porque ao final se trata de transformar unhos terrenos que teñen unha calificación en outra e requieren de moitos procedimientos, moitos informes e moitos requisitos como non pode ser de outra maneira. No caso da cooperativa aínda non chegamos da cooperativa Canal 4 non chegamos á aprobación inicial, pero tamén debe estar moi cercana. Me consta que o equipo redactor está ultimando a documentación que debería entrar neste Concello se cumple o cronograma que temos previsto antes de que remate este mes de maio. Unha vez que teñamos esta documentación aquí, evidentemente, pois haberá que revisala e informala por parte tanto do arquitecto municipal como por parte da secretaria. Tamén, evidentemente, faremos as comisións informativas oportunas para que todos os aquí presentes temos o tanto de todo o que ali se propón, pero é inminente tamén, xa che digo, este mes deberíamos ter a documentación completa, deberíamos terse algunha comisión entre todos, falar o tema, e se fora posible traerlo xa a pleno, xa sería fantástico. Se non é este mismo mes, sería a principios de xuño, pero non pode tardar moito. Si, no, eu entendo que me dis da dilatación dos tempos, pero que xa son cousas que xa levan anos nese proceso. Entón, a ver, entendo que entende as miñas dúbidas ao respecto de que seña o mes que ven, porque non o sei, pero bueno, oxalá. A min as dúbidas me parecen legítimas e además é razonable que as teñas, porque é normal, que é como todo. Aquí falamos de moitas cousas que se repiten no tempo e que se dilatan no tempo tamén. Por eso a min, cando me preguntades, dame unha data, dime un plazo, dime tal, non me gusta dalo, porque normalmente nos equivocamos, porque por desgracia e polo procedimento administrativo habitual, pois as cousas tardan máis do que nos gustaría, pero que sí que teñen que ter a tranquilidade os diferentes veciños, diferentes colectivos afectados polas cuestións que me estás plantexando, tanto Poboado das Veigas, como Pexón, como Cooperativa Canle 4, e que este equipo de goberno cumpre co que se compromete. E entón, bueno, que as cousas polo tempo que levan e polas circunstancias tardan máis, seguro, pero que cumplimos tamén seguro, porque o tempo nos vai demostrando que as cousas as que nos comprometemos, pois as vamos levando a cabo. Xa sei que con máis tempo do que nos gustaría a todos e tamén aos veciños, pero aí estamos feitos. Ten outra sobre os colectores do lixo. Eu creo que aínda non están todos os que había antes, principalmente no rural, os de reciclaxe amarelos, non hai os que había antes. Si aínda faltan algúns ou se xa está todo completo. Os de reciclaxe amarelo non había en todos os lugares. Eu creo que os amarelos había en todas as parroquias. Non. Eu creo que sí. Os amarelos había Saberán os que están. Había onde había máis de 20 habitantes, pero despois no rural había os verdes, os cargados, pero os amarelos nunca os houve en todos os lados. Bueno, pues solicitaría que tamén Eu creo que hai máis agora. Tamén a xente do rural ten o seu dereito a poder reciclar, quero dicir, Ese é un coste imposible de aguantar. Aseguro que se alguén recicla ben moito é precisamente a xente do rural. En calquer caso, sí, é certo, é a verdade. Ahora ben, creo que podo decir sin temor a equivocarme que actualmente hai máis contenedores amarillos colocados en zona rural do que había fai escasamente un ano e medio. De todas formas, como moi ben di Toñín, pois
ten un coste moi elevado e, lóxicamente, non se pode poñer un contenedor amarillo pois en todos os lugares onde hai un habitante, non? Hai que poñelo pois en zonas onde está un pouco máis poblada, entre outras cousas, porque se pode recoller con máis eficacia, non? Pero, bueno, o estudiaremos e se hai algunha necesidade concreta en algún lugar, pois se mira e se trata de solucionar. Ben, temos coñecemento de que noutras cidades e vilas dun tamaño similar ao noso dispoñen de desfibriladores para actuar cando unha persoa ten de súpeto un problema coronario de corazón. Estamos a un nivel superior a media vez. Déixame acabar, por favor. Pero aquí... Por favor. Vale. Estes aparatos están en lugares públicos, sabemos que hai algún no campo de fútbol, en actividades deportivas, e, bueno, nos sitios nos que se fai actividade deportiva, pero tamén en outros sitios hai en lugares públicos, como na entrada do Concello, ou en lugares concorridos, protexidos, aínda que poda acceder calquera persoa no caso de necesidade. Ahora contéstame. Aquí, a parte dos que dis, hai un na Policía Local e hai outro en Protección Civil. No Alobi hai tamén, non? No cine tamén, no pabellón. A ver, seguramente pois sería moi deseable que houbera en todas, absolutamente en todas as instalacións municipais, non? Se van poñendo, pero tamén hai que ter en conta algo importante, non é só poñer o desfibrilador, lóxicamente, efectivamente. Hai que formar a xente e que haxa persoas que efectivamente sepan utilizalo e, ademais, practicar as maniobras de reanimación e tal, non? En calquer xeito, que entendo que efectivamente é unha preocupación, que ademais creo que é unha preocupación que compartimos todos, non? Pois é un medio que pode dar solución a situacións moi críticas e situacións moi desagradables, non? Estamos traballando en iso, estamos a poñelo en todos aqueles sitios que se pode, e a suxerencia que faz do Concello, pois se mirará tamén esa posibilidade. A ter un símbolo exterior donde vai dicir que está. Mais? Nada máis, gracias. Vale, gracias. Continuamos, Benegam? Sí. Pois mira, nós tiñamos unha petición que xa fixemos o día 13 do mes pasado para unha convocatoria urxente da Comisión de Benestar Social para falar sobre o tema da residencia de maiores, sobre o tema do xeriátrico. A día de hoxe non tivemos contestación. Nos pedíamos que fose urxente porque, bueno, entendemos que as actuacións que ten que facer o Concello deben de ser tamén urxentes, que estamos no momento, se non xa en algún caso xa vamos con retraso, pero entendíamos que sí deberíamos de ter esa comisión para, sobre todo, conocer os puntos de vista de cada unha das opcións políticas que aquí hai e ver tamén que é o que está a facer o Concello en ese sentido. Entonces, pedíamos esta convocatoria á concelleira, non está no pleno hoxe, pero imagino que alguén de vos nos poderá decir como está esa petición, se tedes intención de facer algunha reunión neste sentido, se vades ou non vades a cometer o tema da residencia, onde a vades a cometer, como a vades a cometer, bueno, un pouco de información. Convocámola con carácter inmediato e falamos, se te parece. Pediría tamén que antes de ter a reunión, non sei se o tedes feito xa, pero se podedes convocarades ou tuverades tamén algunha reunión coa Diputación Provincial para ver a posibilidade da colaboración por parte da Diputación en esa actuación, non? Creo que non seremos nós os que vos teremos que decir que é o que está facendo a Diputación de Lugo en ese sentido, non? Hai concellos que xa van a poñer en servicio as súas residencias, non tardando moito, non? E estamos vendo tamén que por parte da Diputación da Coruña se están tendo acordos ou se está colaborando con outros concellos para servicios similares, non en principio para residencias geriátricas, pero así para centros de día, non? Entonces, pediríamos que en esa comisión puidera estar tamén algún representante da Diputación Provincial.
se terá en conta, pero casi che podo asegurar sin ninguna duda de que a colaboración da Diputación en este caso creo que como fai efectivamente con outros concellos, pero estou seguro de que non será ese un hándicap para poder levar a cabo o proxecto. máis preguntas? Estamos seguros, pero a nós tamén nos gustaría, Sí, está ben, Kiko. aínda que é difícil, non? Pero ter unha fotografía como esta, Está o ben. presidente da Diputación e o alcalde das Pontes, que neste caso sería doado, non? Sí, moi Sería facer fácil. un Photoshop, tampouco pasaría nada, non? Como a que tiveron en Rianxo fai pouco, donde a Diputación da Coruña está aportando para a posta en marcha dun centro de día, non? É moi fácil. Entonces, Esa foto é moi fácil, é sin ter que recurrir ao Photoshop. Bueno, pero- Kiko, non che quepa ninguna dúda. Quero Ademais, decir o que- Photoshop sale mal. si o fan en Pero Rianxo... non temos necesidade de recurrir, porque... Que levan un ano casi de folga para lograr un centro... Non leva máis, claro, pero imagino que a xente das Pontes, as mulleres das Pontes, que eran as que estaban nese salón de plenos, non? As que se dirixeu o presidente da Diputación dicindo que as mulleres de Rianxo non hai quen poida, non? Imagino que as mulleres das Pontes non terán que virse a pechar o Concello para conseguir isto, non? Pero mira, Kiko, como dá a casualidade de que ademais os dous grupos políticos, o que ti representas en este caso no Concello das Pontes e o que eu represento en este caso tamén no Concello das Pontes, BNG e PSOE, pois cogobernan conxuntamente na Diputación da Coruña e dándose ademais a circunstancia tan especial e tan agradable, por outra banda, e tan excepcional neste caso, de que o propio presidente da Diputación e ao tempo o alcalde do Concello das Pontes, eu estou segura de que non haberá ningún tipo de problema para que se dé esa colaboración da Diputación da Coruña co Concello das Pontes para levar a cabo un proxecto como se trata do proxecto do xeriátrico, non? Por certo, a foto do alcalde de Rianxo e do presidente da Diputación é unha bonita foto. Tampouco tuveron que recurrir ao Photoshop. Aquí seguro que non temos que recurrir. Home, para que seña o alcalde e o presidente, imagino que sí, pero non sei, únicamente que se cambie de posición. Non, Pero tamén quero decir... Como se pode solventar facilmente con unha persoa que é a que ostenta os dous cargos, pois non hai ningún problema. Recórdame algo da Iglesia, eso, a Santísima Trinidade e demais, non? Pero bueno, quero decir que no que ti estabas a falar de que tedes unha boa colaboración na Diputación entre os dous grupos, en Rianxo tamén hai unha boa colaboración entre os dous grupos, é unha diferencia ao que está a ocurrir aquí, onde nós, desde o día 14 de abril, pedimos unha comisión para falar dun tema que creo que é prioritario para todos e temos que vir a un pleno a recordalo e para que se nos diga que non hai problema que se nos vai a convocar, non? Seguramente que na Diputación en Rianxo non ocurre eso, non? Eu supoño que a concelleira, neste caso, cando dixo que se iba a facer esa comisión, pois esa era a intención, que por motivos laborais, neste caso, pois non poido levar a cabo. En calquer caso, sí, é verdad que é un tema do que se ven falando neste pleno, ademais, en varias ocasións, da intención por parte deste grupo de goberno de sacar adiante o proxecto do xeriátrico, que para nós tamén é un proxecto totalmente prioritario, e de poñer en marcha todos os mecanismos necesarios e o noso esforzo en sacalo adiante. En calquer caso, xa acaba de decir o meu compañeiro desa convocatoria inminente, desa comisión, se non é a través da concejalía, neste caso, de Benestar Social, de Urbanismo, que efectivamente é un pouco a que ten competencias en esta cuestión para o desarrollo do proxecto, non? Algúna cousa máis? Mira, falaba antes os compañeros de Xuntos tamén do tema do convenio con Endesa, das cesións e demais, non? E, bueno, nos queríamos saber tamén se algunha das cesións se teñen concretado. Imaginamos que, cando menos a do campo de fútbol, as instalacións deportivas deben de estar cedidas. Se non é así, non, decímolo porque como se está acometendo ali unha obra, ou non podo decir que se está acometendo unha obra? Sí, bueno, pois, como se está acometendo unha obra ali, os terreos deberían de estar en propiedade para acometela. Pero, bueno, en calquera caso, preguntaríamos por outra tamén, que o propio lar, as instalacións do lar, se xa están cedidas ou non están cedidas ao Concello, tampouco. No, sabes que todo o que este dentro do ámbito do Pobo das Veigas non se pode ceder de momento e non está cedido.
O sea, nada do que este, nin instalacións deportivas, nin lar tampouco. Vale, correcto. Entonces, o único, e o sabes ti mellor que a min, é a gardería, porque se fixo... Sí, vale. Bueno, si esas cesións non están feitas, porque todavía non está rematada a tramitación do das veigas, non? No tema da piscina, do lar, quen se vai facer cargo dela neste verán, si é que se vai abrir, non? É o que nos gustaría saber. Bueno, che vou a contestar un pouco sin haber mantido todavía a xuntanza ao respecto cos responsables, neste caso do grupo de empresa. Como ben sabes, históricamente xa se pode decir pois a xestión desas instalacións, a mellor non é adecuado decir a xestión, senón a utilización e un pouco a regulamentación desas instalacións as estaba levando a cabo o grupo de empresa. Non? Habitualmente cada ano mantemos unha xuntanza con eles para ver como se desarrolla todo eso. Obviamente agora estamos nunha situación distinta, teremos que manter esa xuntanza inminentemente, como dicía Toni antes, para ver tamén o tema da piscina, que como vai a solventarse de cara a este ano. Non? Bueno, pois entonces sí que vos pediría que aproveitarades esa reunión tamén co grupo de empresa para falar das instalacións en sí e da xestión que hai en esas instalacións. Non? Hasta onde nos chegamos, o convenio aquel que se presentara en maio de 2015 falaba de que a cesión das instalacións do lar, do que son piscina e todas aqueles locais que hai ali, deberían de respetar dentro das posibilidades pois a cesión de uso que había feita de xestión para o propio grupo de empresa. Non? Iso era o que decía o convenio de 2015. O convenio urbanístico aprobado inicialmente con Endesa polo tema das veigas, o que di é que o Concello será propietario desas instalacións sin cargas. Non? Hasta onde nos chegamos, ali hai unhas cesións, ou cando menos unhas concesións de xestión da cafetería, non? Que se acaban de renovar, aínda agora fai pouco tamén, non? E non sei cal sería a situación que tería aí. Quero decir, si en esa concesión en este momento tuvo algo que ver xa o Concello ou non, e en caso de que o Concello se faiga titular, como figura no convenio, desas instalacións, si vai a ter que resolver a concesión, si a concesión vai a seguir, quen a vai a ter que resolver ou cal é a situación deso. O Concello che podo asegurar que non tuvo nada que ver en esa concesión. Descoñezo como foi eso, si se levou a cabo, non o sei, pero en calquer caso o Concello non tuvo nada que ver, supoño que sería algo do propio grupo de empresa. E digo supoño porque tampouco podo asegurarlo, non o sei, non? En calquer caso, repito, serán cousas que se irá vendo como se pode solventar e como se poden ir solucionando, e sobre todo eso, manter xuntanza co propio grupo de empresa e despois ver as cuestións legais e a tramitación administrativa de todo isto, de como se pode ir solucionando o tema da xestión desas instalacións, porque seguro que haberá que acometer pois algunha mellora, algunha reforma, poñer, en fin, non o sei, hai que velo e hai que estudialo, e sobre todo en coordinación e conxuntamente, digamos, co grupo de empresa, que creo que ao longo destes anos pois leva facendo un moi bo traballo e bueno, tratar de manter esa xuntanza con eles para ver como se vai a desenrollar todo isto ao largo no futuro, non? Bueno, e no futuro inmediato tamén. Sí, en calquera caso que pedimos é que vos informedes. A ver, nós entendemos que deberíais de estar informados, ali acometeronse obras de acondicionamento tamén, non? Que hubo unha inauguración dese local, tamén é conocido. O grupo de empresa debe de ser conocedor tamén dos acordos que ten o Concello con Endesa. O sea, todas as partes sabemos o que hai, o deben de saber, pero o certo aí é que hai un empresario que decide acometer uns investimentos e levar a cabo pois un negocio que non sei se é consciente da situación que se pode xerar si eso pasa a man do Concello, non? Porque entendemos, e que se me corrixa se non é así, que esa concesión que hai no momento que a instalación pasa a ser titularidade do Concello deixará de existir, non? Eso é o que entendemos, tal e como aparece no propio convenio, non?
Supoño que te refires á concesión da cafetería, claro, é que son cousas distintas, é dicir, o que efectivamente aparece no convenio, non recordo exactamente os términos, pero sí que facía mención a que viña sendo desarrollada a xestión desas instalacións por parte do grupo de empresa. Facía mención, ademais, esa é a intención do Concello, pero hai que ver si efectivamente se pode levar a cabo así, non? E como digo, todo o demais pois haberá que ir vendo e solventando, repito, non hai ningunha petición a este Concello por parte nin do grupo de empresa, en este caso, nin de ningún particular sobre do que estás a falar das obras de cafetería. Non che podo dar máis información, o veremos e falaremos ao respecto. E pouco máis che podo decir porque non teño máis datos agora mesmo. Volvemos ao de antes, o que xa falamos noutros puntos, a veces, cando facemos preguntas, ainda nos preocupamos máis, non? A ver, acabas de decir que esa intención do Concello, que o grupo de empresa sigue xestionando eso. Non é menos certo que no convenio de maio de 2015 había un informe de Secretaría, e senón que me corrixa, donde decía que esa situación non podía ser de forma automática e directa, sino que se o Concello tiña intención de sacar a concesión, pois que tiña que facer o oportuno expediente de sacar a concesión. É dicir, non se lle pode dar a concesión a quen a ten xa, non? Por eso che estaba a decir que é a intención deste Concello que continuaran a levar esa xestión, pero haberá que ver, por eso a eso me refería, que haberá que ver como se pode articular e se é viable, se se pode facer ou articular os mecanismos que sexan necesarios para ver cal é a posible xestión ou cal é a xestión que se vai a facer, sexa por parte do grupo de empresas, se pode ser, porque é a intención deste Concello. Creemos que, repito, o grupo de empresa neste caso pois leva facendo unha boa xestión ao longo destes anos. Entonces, por parte do Concello, pois nos parecería ben que continuara o grupo de empresa, non? Pero si legalmente é viable, si non o é, como moi ben dís, efectivamente hai ese informe de Secretaría, pois haberá que facelo de forma axeitada. E, bueno, por eso decía que iremos vendo e vemos como vamos solucionando. Pedirvos entonces que esa reunión que a teñades o antes posible, que nos trasladedes información e, sobre todo, que informedes as empresas que poden estar aí afectadas e, xa digo, arriscando tamén facendo investimentos que igual non lle dá tempo de amortizar. Eso sería interesante. Toni di que a finais de ano probablemente o das Veigas esteña xa en obra. Eso quere decir que estaría aprobado a modificación urbanística, estaría aprobado o convenio urbanístico e non vemos tampouco ningún inconvinte no papel para que o Concello se faiga xa cargo de todas esas instalacións. Polo menos o que decía o convenio. Outra cousa que despois se poda facer, non? Porque parece ser que poden xurdir problemas, non? Como están xurdindo nese famoso dos 75 millóns histórico, non? Pero, bueno, que lle poñades un pouco de orden a todo isto, que a nós nos parece que ten necesidade de orden e, sobre todo, de intención de poñerlle orden. Mira, falando tamén de concesións, por seguir tirando do fío, os compañeros de Xuntos falaban antes da situación do circuito de Cars en canto ao ruído, non? Vale, é evidente que hai ruído e é evidente, polo tanto, que ali hai competicións. De feito, anúncianse, por parte do Concello tamén, esas competicións, non? A pregunta é quen está organizando esas competicións? Bueno, pois normalmente a través da escudería CAP son os que organizan pois diferentes tandas, máis ou menos periódicamente unha vez ao mes. E quitado a CAP, pois por ahora, para competir a través da Federación Galega de Automobilismo, como son as probas de Cars, e a Federación Galega de Motociclismo, como son a única proba que houve hasta ahora de motos, que haberá outra en xullo. O sea que hai unha entidade que está organizando ali eventos, non? Sí, cando se quere rodar, como eles teñen licencias de comisarios, pois, evidentemente, saben máis do tema, moito máis que a min, saben como hai que organizar as tandas, xa por seguridade e por integridade do público tamén asistente e dos propios pilotos que participan nelas. O sea, que eles son os que fan a xestión das instalacións e todo, non? Non, a xestión das instalacións non. Fan a xestión dos eventos. E quen está xestionando as instalacións?
para nós. O propio Concello? Sí. Vale. E o ambigú que hai ali montado, que non está xestionando? O Concello tamén? No, deuse un permiso a CAP para que montaran ali un ambigú. E deuse o permiso por escrito, acá, sí? No. Bueno, eu pediría que o mirarades, porque, a ver... No, por escrito, no. Por escrito non pode ter, e verbalmente é moi arriscado pola túa parte se fucheste que lle diches o permiso, non? Eu, a ver, insisto no tema de cesións, concesións e demais. É hora de que se vaya poñendo orden e cando menos que isto non siga a mesma marcha que había hasta agora, non? Donde se fan concesións verbalmente, hai xente que está implantando os seus negocios de forma, cando menos, alegal ou irregular e co visto bo do Concello, non? É máis, promovido polo propio Concello, non? No, promovido non, eu explícocho, mellor está mal que non discuto, pero explícocho. Vamos a ver, ali non hai nada, nin para tomar un café, nin para tomar un refresco, nin un zume, non? Non se sirven, por suposto, bebidas alcohólicas, e o único que se tratou de facer era, promovido por a CAP, pediron se podían montar ali unha especie, de ambigú, unha especie non, que é un ambigú, para dar, un servicio. Se alguén quere tomar un café, que non teña os pilotos, os propios rapaces, que non teñan que desplazarse, porque non o van a facer. Vale? Entón, se queren tomar un bocadillo, que poden facer ao largo das sesións ali, por comodidade, nada máis. Pero se estades en desacordo, pois tampouco pasa nada e quitámoslo. Se me pedides, quitámoslo. En calquer caso é algo puntual, entendo, non é Claro, algo que se... transitorio. Non é algo que este permanentemente ali instalado, sino que hai unha competición, e en este caso, se o organizador desa competición é a CAP ou a Federación Galega ou tal, pois supoño que farán ese despacho. Non é algo aberto todos os días. Non é un bar montado no circuito. Ninguén está poñendo en dúbida a necesidade do servizo. Ninguén, vale? Ora, todos sabemos tamén que aquí os temas puntuais, temporais, ao final esténdense no tempo. E son anos. E non vamos a poñer exemplos aquí dos que hai. Exactamente na mesma situación. De alguén que foi falar co alcalde a ver se podía poñer un chiringuito ali porque estaba no paro. E o alcalde dille que sí. Nun terreo que non era ni municipal, ni siquiera municipal, e que agora que o é, creo que o é xa, tampouco ten ningún tipo de concesión aí. O que se teña que facer, que se faiga regulamentariamente. E que se lle deña opción a todo Dios que se quera presentar aí. A todo Dios. Iso é o que estamos dicindo, Non estamos dicindo que a xente que vai ali non teña necesidade de beber algo, de ir ao servicio, de comer algo, iso non estamos dicindo nós. O que estamos dicindo é que cando se abre un servicio, terá que ter todas as condicións para poderlo abrir. Se a xestión a está facendo o Concello directamente e esa xestión ten inconvenientes, pois que mire como facelo de outra maneira. Pero facelo regulamentariamente. Porque o que empeza desa maneira acaba, pois como xa sabemos, se empezamos a tirar, pois moitos dos servicios que se están prestando no Concello tamén provisionalmente levan anos, non? E iso non se pode facer así, non se pode. Vaise facer da maneira que se ten que facer, pero isto non deixa de ser algo transitorio para dar un servicio nada máis. Cando un vai a abrir... Repito, para que conste e para que quede claro, servicio puntual, dentro dun evento puntual organizado por unha federación, un ente, unha asociación, unha escudería. Non é un bar montado no circuito de cars, nin é unha instalación montada, senón é algo puntual que fai como eso, fai un servicio en cousas concretas, en eventos concretos, e non é tampouco algo que faga sempre a mesma persoa, por eso non quero matizar eso, que non ten por que convertirse en algo permanente, porque non é nin siquiera un permiso permanente, sino é, pois se fai un evento e montan eso, pois sí, pois ese permiso verbal, como di Chicho, puntual para ese evento en concreto. Puntual, provisional, como lle queras chamar, pero non legal. Bueno, pero para que quede claro que non é unha concesión dunha instalación, nin é un eso, sino... Non presta sempre, dis, non fai sempre a mesma persoa.
Non o sei, digo que non o fai... Pareceme entender eso. No, digo que hai un evento, vale, e piden permiso para poder pois vender o que dice Chicho ou regalar, non o sei, ou se forma parte dentro da organización do propio evento, dar unhos bocadillos ou dar unhos refrescos, non o sei, pero puntual para ese evento en concreto, esa competición, esa exhibición ou ese... Toni, para iso hai algunha ordenanza fiscal, non? Ou non? Non teño aquí diante ahora mismo. Xa sei que... Podo supoñer que sí. Que de memoria... Pode supoñer, non? É o que se chama o prezo público, non? Algo así, non? Sí, é dicir, cando algo se instala en terreo público, ten que pagar por elo, non? Sí? Bueno, está pagando? O descoñezo, Kiko, non che podo dar máis información porque non a teño, non sei se está pagando ou non, non o sei, o que sí sei é que a xestión do circuito é por parte do Concello das Pontes, pero que sí, que efectivamente, o que che decía Chicho antes, están realizando algún evento, algunha, non sei se son competicións, pero sí algunha exhibición que veñen por parte das distintas federacións ou de distintos clubes ou de distintos organismos e que se levan a cabo no circuito porque o circuito está terminado, é un circuito que está para o seu uso. Que aprobamos agora, creo que iba nesta tanda, nos decretos de que aprobaches algunha factura de mobiliario para o circuito de Cars, non? Tamén. Sí. Uns 3.000 euros. Sí. Non, digo, que se está dotando eso. Bueno, pues cando teñades dotado eso, decidido a xestión que queredes facer, pois adiante, adiante. Ora, puntual, provisional, se non está, non está. Se non está, non está. Non sei, a mellor non sei se non me explico ben ou eres tú que non me queres entender. No, si vos explicades demasiado ben. Bueno, pois xa está. Sí, moi abertamente vos estades explicando. Pois xa está suficientemente explicado. Non hai máis volta, é dicir, é o que é. Hai uns eventos que se realizan aí, exhibicións ou algunha participación e tal, que ven por algún organismo ou algunha federación, algún clube, e que efectivamente están a prestar ese servicio. Vale, xa está. Sí, con eso xa nos chega, xa está. Nos chega se facedes algo con ele, claro. Seguindo falando de ilegalidades ou legalidades, ou como lle queredes chamar tamén, lástima que non esteña o concelleiro de obras, xa levamos varios plenos para intentar falar con el no pleno, non? Porque creo que donde debemos de facer, pero non estamos tendo sorte, non? A veces ven os plenos, pero vaise cando empezan rogos e preguntas, hoxe non está, deixarémolo para cando les teña, porque lle queremos reiterar a nosa petición de dimisión, pero queremoslo facer con el diante, evidentemente, pero sí nos interesa que nos aclaredes unha situación, que acabamos de ver a resolución, e diche desconto ahora nestos plenos, do expediente de infracción urbanística que se abreu polas obras que fixo o Concello de Obras sin autorización, non? Vale, primeiro, hai informe do técnico municipal da visita que xirou a esas obras? En que momento? Home, pois para facer a resolución que tedes, dice que as obras que fixo no interior da vivenda estaban dentro da autorización concedida, azulejo e todo eso. Eu non sei, non sigo os expedientes tan polo miúdo como para saber que días vai o técnico a facer inspeccións. Pero hai o informe, sí, seguro. Pero o informe motivado con unha visita que se fixo ás obras. Sí, non o fai. Non o fai. Bueno, pediremos ter acceso a él. Non, a ver, seguro porque me consta que o arquitecto municipal fai constantes visitas ás obras e que con reportaxe fotográfico e todo. Quero dicir, sempre que informa sobre elas. Nunha comisión que fixemos, o que se nos dixo foi que cando se mandara a certificación final de obra, informaría sobre a certificación final de obra. Sin facer a visita, foi o que nos dixo, non? A ver, eu non che podo dar certeza absoluta, pero aposto a que sí que foi, seguro. Se informou, foi. Correcto, bueno, pois nos pediríamos entonces, falaremos con el tamén, se queredes facer en algunha comisión non estaría de máis, para que se fixe ben nas obras, porque é evidente que, claro, se pide para azulejo e para non recordo que máis era, cumple, porque imagino que cambiaría azulejo. Pero hai algo máis, hai algo máis. Tanto nesas como nas que se di de Endesa que tamén cumpliron, vale? Ningunha das dúas, vale? A pesar do que diga o informe técnico. Nós decimos que ningunha das dúas. E o que si nos interesaría saber tamén é que cando se abre este expediente xa se fala tamén que é independente dun expediente sancionador. E a nosa pregunta sería si se vai a cursar, si se vai a iniciar ese expediente sancionador.
evidentemente, eu espero a proposta do que se me informe. Eu o que non dubido en ningún caso que cando un técnico que cobra por eso e fai un informe técnico no que lle vai non só prestixio profesional e o seu desempeño profesional, sino que lle pode ir algo máis, entendo que cando un técnico informa con todas as seguridades. Polo tanto, eu non teño por que poñer en dúbida. Non vou a discutir que ao final calquera pode cometer un erro. Ben, sean formal ou material, todos nos equivocamos, somos humanos. Ahora, non suelo dubidar dos informes técnicos, polo tanto, aí non entro. Pero se queredes máis información e acceso ao expediente, pois, como sempre, sin ningún problema, e tedes acceso a todo. E se queredes, se entendedes que do que o análisis que faigades dos informes necesitades máis explicacións, pois non teño ningún inconveniente tampouco en facer unha comisión de urbanismo, ad hoc, para que solventedes todas as vosas dúbidas, non teño ningún inconveniente. Nos estaríamos encantados de que se fixera esa comisión, porque ademais, nós o que estamos afirmámoslo en base ao que se ten falado xa no pleno, ao que se afirmou aquí en pleno, e que non aparece recollido no expediente. Non aparece. Entonces, esas diferencias encantaríanos poder trasladalas a unha comisión e poder falar delo. Vale? Mira, tamén presentamos no seu momento unha moción e bueno, díxose que se estaba actuando con ela, tuvemos comisións, nos pedimos información despois a ver de como estaba todo eso, sobre o tema de licencias e tributos de Endesa, non? Daquelas licencias que nos falábamos, de que non se tiñan solicitada e de que tributos, polo tanto, non se tiñan pagado, ou que se tiña que pagar, aínda non se pagara. Bueno, nun pleno se nos dixo que xa se estaban tramitando escritos demais, nos solicitamos ver hechos escritos, copia desos escritos, solicitámoslo xa daquela, e a día de hoxe non sabemos nada, non tivemos tampouco contestación. Correcto, pois nos vindeiros días teremos, me imagino, unha comisión ou se vos traslada o expediente completo. Me imagino que o máis normal é facer unha comisión. Que é o único que falta, digamos, dos diferentes escritos intercambiados con Endesa, falta o famoso proxecto de obras. Porque na documentación que trasladan aparece como anejo 3, anejo 3, anejo 3, e non aparece o anejo 3. E hoxe pola mañá mandaronme un email, porque eu preguntei onde está o anejo 3, e se me dixo que eles solicitaran autorización para metelo en papel, porque sabes que agora ten que entrar todo en digital, é un proxecto bello, habría que digitalizarlo, podría ser. Entón, directamente lles autoricei a que meteran en papel, porque non se trata de verlo entre nosotros e que o vexa o arquitecto e que o vexa a secretaria, iso ten que ver tamén. Por lo tanto, xa lles autoricei, unha vez que entre ese anejo 3, que é o proxecto de obras famoso, que en realidad non é un proxecto de obras, que é un compendio das diferentes obras, pois o arquitecto municipal poderá emitir o seu informe e nos reunimos, pero quero dicir, é inminente xa. Solicitaches tamén a información á Dirección Xeral de Minas, á Delegación, cando menos da Coruña, solicitaches información tamén á Consellería de Medio Ambiente polo tema dos pactos ambientais asignados? No, simplemente a propiedade de Endesa. Bueno, nos pediríamos que completarares tamén ese expediente con esas informacións. Unha á Dirección Xeral de Minas e outra á Consellería de Medio Ambiente. Creo que é a Dirección Xeral de Avaliación e Calidade Ambiental quen leva o tema. Creo, se non, deben de estar publicados tamén na súa web. Outro tema que temos pendente tamén xa desde fai varios... bueno, por certo, isto é recurrente, vimos de cada 2 meses, preguntamos polo anterior e tal, e vamos facer unha comisión e tal, bueno, fagámolas, non? Porque entendo que nin a vos nin a nós nos interesa estar aquí de cada 2 meses con estes temas, así, non? Pois se lles damos solución, canto antes mellor. No, está claro, pero a ver, nosotros estamos no ánimo de facer as comisións e solucionar. Ahora me está preguntando por un tema concreto e entendo que é importante ter diante o famoso proxecto de obras para poder opinar. Xa, Toni, pero mira, 9 de febreiro, cando pedimos pois o borrador da acta, escritos dirixidos a Endesa, 9 de febreiro. Si non me cabe dúbida, Kiko, pero é o que falamos, aquí non se trata nin de ocultar, nin de retrasar, nin de facer nada inconveniente para todos, porque evidentemente, se é incómodo para ti, máis incómodo é para min non poder resolver as cousas que me gusta resolver. E sobre todo cando non hai nada que ocultar, e que o que se trata de dar resposta aos temas e con transparencia absoluta. Pero entenderás que aquí non, digamos, o discurso, o transcurso diario do traballo vai moito máis alá e o mellor ten máis prioridade por resolver os problemas dos veciños día a día que paralizar un departamento para nada menos que analizar todas as licencias urbanísticas de Endesa de 2007 para aquí, que foi o que se pideu. O sea, digamos que o que se pide non é mirar un expediente concreto, non estamos pedindo algo que seña fácil de manexar. Entonces, hai que organizar moitas cousas, sobre todo tendo en conta que os diferentes departamentos, neste caso urbanismo, pois dá para o que dá.
O 9 de febreiro pedíamos copia dos escritos enviados a Endesa. Copia dos escritos. Home, por favor, eu creo que eso non é unha petición exagerada, Copia dos escritos. Non sei cantos escritos lle enviaron, pero facer unha fotocopia tampouco tanto. Mira, e ademais, hasta che dou outra opción a eso, para que non teñan que perder tempo facendo fotocopias. Que se cumpla a moción que presentou Xuntos fai anos, que se nos permita o acceso, igual que tedes vos, ao sistema de registro. E entonces veríamos que escritos entran e que escritos salen. Escritos, E o único que temos que ter é acceso a un ordenador. Punto. Nada máis. Creo que non é moi complicado. Pero é unha suxestión en base ao cumprimento dunha moción de fai anos, do 2015. Vale. Bueno, antes falou Xuntos tamén do tema do plan xeral. Dixéchelle que todos tiñamos intención de que eso salira antes. Eu non che vou recordar aquí aquilo que me dixeches de que no 2017 estaba listo, vale? Porque 2017 xa pasou, pero aí podémonos equivocar todos, pero concretamente podesme dicir en que fase do pexón estamos? Pois por eso sempre vos digo que non me gusta dar datas porque me equivoco sempre. Por desgracia, me gustaría non equivocarme e que as cousas foran máis áxiles. Repito un pouco o que dixen antes. Con retraso ou sin retraso, ao final, os compromisos que acometemos ou que temos diante da veciñanza para sacar temas fundamentais, ao final, os feitos demostran que van salindo. En que fase estamos do pexón? Pois estaríamos na previa á aprobación inicial, é dicir, recabando toda a documentación posible para ter un documento xa coa os planos de ordenación e con todo, para poder facer as comisións informativas que foran necesarias e poder vir a pleno e facer unha aprobación inicial e a consecuente exposición pública. Ando un pouco perdido. Mira, documentación da propia Xunta, Aquí falan de 7 fases, que van desde a información e diagnóstico, avance e aproximación, informe previo a aprobación inicial, aprobación provisional, aprobación definitiva e entrada en vigor. Informe previo a aprobación inicial, se o queres con base ao calendario. Informe previo a aprobación inicial, é dicir, xa tivemos nós unha aprobación do avance polo Concello? Non. Pois iso é na fase anterior. Aprobación do avance polo Concello, fase 2. Pois será esa aprobación do avance polo Concello. O sea, que das 7 estamos na segunda. Non sigo o cronograma da Xunta porque eso variou, houve cos cambios da lei do solo, sabes que cambiaron as fases do pexón. Digamos, a fase de avaliación e diagnóstico xa acabou e está na fase de elaborar a documentación para poderla poñer a disposición cando menos dos que estamos aquí sentados e despois facer as comisións que sean pertinentes, ben seña cos veciños ou con que seña e que todo o mundo este enterado, digamos, teña conocimento da documentación antes da aprobación en pleno. Correcto. O sea, estamos na fase anterior á aprobación inicial, por así decirlo, non? Bueno, e se nos vamos entonces ao tema da subvención que lle diron ao Concello para facer o plan xeral, non recordo o importe, igual non podes decir ti... Sóname 140.000 euros, pero tampouco me fagas caso, sí, porque de memoria... 140.000, non? De memoria un falla, despois ti dixeches, entón non me gusta falar. Pero quero recordar que esa subvención está condicionada ao cumplimento dunhas fases, non? Sí? Bueno, o escrito que eu teño, que xa pedín fai tempo, non? Pero que o temos, agora, de fai pouco, é un escrito onde di que o 20% da aprobación inicial daríase no 2016, que o 20% para aprobación provisional sería no 2017 e que o 20% para aprobación definitiva sería no 2018. Según acabamos de falar, a aprobación inicial non está, polo tanto non se cumpleu o prazo de 2016, a aprobación provisional non está, polo tanto tampouco se cumpliu o prazo do 2017, é dicir, como estamos no tema da subvención? O tema da subvención, hai que establecer novos plazos coa Xunta, evidentemente, se os plazos que che marcou a Xunta no seu día non os cumpliches, tes que negociar outros plazos. Xa, pero o escrito do que che estou falando é xa despois de renegociar plazos. Vale, este é un escrito onde non se cumpliron os primeiros... Pois haberá que renegociarse outra vez, eso non é ningún problema aquí. Onde está o problema? Quero dicir, sí, o problema está en que queremos un pexón todos que estamos aquí e vai máis lento do previsto. Bien, cousa nada extraña, nin este nin ningún outro concello. Entón non vexo onde está o problema. O problema é que temos que volver a acordar os plazos coa Xunta. Pois acordaremos de novos plazos coa Xunta. Se a Xunta entendo que tamén está interesada en que se faiga o pexón. O sea que, de momento, entonces, recibimos exclusivamente o 20% desos 140.000. Porque foi o único plazo que cubrimos. Pois non che podo decir. E o contrato ca empresa encargada da redacción, cando remata? O
o contrato inicial firmado probablemente está rematado. Non existe, quero decir. Tiña uns plazos que non me acordo, porque claro, isto hai que miralo, pero me imagino que desde que se firmou hasta hoxe estará superado no seu límite temporal. Pero siguen traballando, non? Sí. Sin contrato. Siguen traballando, sí. Sin contrato. Sí. Bueno, vale. Está ben ter información. Mira, un dos temas que tiña tamén, e aproveitando que Ana sí que está, era polo tema da minería, dos famosos cartos da minería, esos 50 e pico millóns de euros. O último que nos dixeches é que tiñades pendente aí outra reunión para saber se iban todos os concellos ou non, a demanda e demais. Nos en ese pleno pedimosche se nos podías dar información tamén por escrito, non? De se esos fondos o prazo para reclamaros prescribira ou non prescribira, non? Aí falamos de que se podía ter o que tiña de xa o informe verbal, pero que se podía conseguir un informe por escrito, non? E nós o que queríamos era saber se hai ese informe por escrito e, sobre todo, se podemos ter acceso a él. Tesme que perdonar, eu non recordo que se me pedira nese pleno ningún informe por escrito, non recordo, que pode ser. E nada, a situación de decirche que é a mesma que no caso anterior e que en todo caso pues pasaremos por escrito toda a información sin ningún problema. Pedir disculpas porque sinceramente non recordo que me pedirades por escrito a información, pero bueno, se vos pasará.